Ola, un saúdo ao Festival Virtual do Libro Galego. Eu son María Marco e a miña primeira novela ganou a 37ª edición dos Premios Xerais de Novela. Coidadora é un relato fragmentado que parte da historia dunha moza cuxa nai ten unha enfermedade neurodegenerativa. Pero ela, en realidade, é unha excusa argumental. A partir dela, eu falo de moitísimas cosas, ¿no? En realidade ten moitas capas e moitos temas. Falo de antropoloxía, falo de neuroloxía, falo de mitoloxía, de ciencia ficción, do linguaxe. En realidade é unha novela moi tola, é unha novela moi diferente. Creo que é necesario falar dos cuidados, é necesario crear novos imaxinarios dos cuidados, pensar xuntos, pensar xuntas, pensar que Galicia ten a ancianidade máis lonxeva de toda Europa. Isto vai ser un problema moi, moi grande, sobre todo para as mulleres. É o momento de falar, de legislar, de leer sobre este tema. É unha novela moi tola, o lector vai disfrutar moitísimo, moi diferente, non é ortodoxa, non é unha novela ortodoxa, sino que é moi diferente. Nada, espero que a disfrutades. Un bico moi grande. Coidadora foi unha das miñas novelas favoritas desde o principio. De feito, nas primeiras votacións xa estaba entre as miñas tres primeiras. Gustoume porque fala dun tema que é moi importante, que está moi invisibilizado, que é o tema dos coidados, e faino dende o punto de vista do amor, e dunha maneira que non é nada doce, pero sí moi poética. De feito, a prosa poética ca que está contada a historia é unha das cousas que máis me gusta. A maneira de xuntar presente, pasado e futuro, e de contar a historia de tres xeracións de mulleres que se influencian entre elas. Vou vos ler unha frase solamente que me deixou impactada e que é do principio da novela e que crea a idea tamén que me parece moi importante, que é a de comunidade. Somos mulleres, algo desaliñadas, con olleiras profundas e zapato cómodo. Hola, amigos e amigas do Flip, son Antonio Fraga e quería vos falar da miña novela Santo Amaro, que próximamente verá a luz en Edicións Xerais de Galicia. Santo Amaro recolle pílulas dun verán especial para unha cuadrilla de rapaces duns 17 ou 18 anos. Ese verano que remata un instituto e o futuro se abre ante eles tan luminoso que ás veces pode chegar a deslumbrar, e tan aberto e tan inexplorado que pode chegar a causar vertixe tamén, non? Nesa tensa espera estival, a esa nova vida, pois van agromando os medos, as inseguridades e esa nostalgia gozosa por esa vida, esa bella vida que devagarse lle se esfarela entre os dedos. Os capítulos desta novela transcorren todos nas madrugadas dos sábados dese verán en un único lugar, a Praia de Santo Amaro, que se erixirá como escenario para unha historia que pretendín que sempre estivese, que estivese nun permanente diálogo co teatro. E malia que os conflictos expostos, dos que antes vos falei, son conflictos claramente interxeneracionais, si quixen que esta novela estivese moi, moi pegada á contemporaneidade. A música que escoita a rapazada está moi presente, máis tamén o modo de falar, de como eles falan, o seu xeito de relacionar, as súas afeccións, etc. Non? E resumo, que estou desexando que este traballo, que posiblemente o meu traballo máis persoal, chegue axiña ás librerías e poder partíllalo con todos vós. Un saúdo. Ola, eu son Pablo e son parte do xurado do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil 2020. En esta ocasión decidimos conceder o premio por unanimidade á novela Santo Amaro, de Antonio M. Fraga. Santo Amaro é unha novela que presenta a un grupo de rapaces no seu último ano antes de deixar o instituto.
e aínda que para min hai xa 3 anos desa experiencia, creo que aínda estou moi conectado con esa etapa da miña vida e, como membro da xeración que Antonio retrata, creo que logra unha conexión moi cercana e, sobre todo, moi honesta co que é a nosa perspectiva e os problemas aos que como xeración nos enfrontamos e, ademais, é a través duns diálogos con moita frescura e dunha visión crítica, pero completamente libre de prexuizos á hora de representar a xuventude actual. Ademais, creo que o máis destacable da novela é probablemente ese exercicio de hibridación que fai entre a linguaxe literaria, a linguaxe teatral e a incorporación das novas tecnoloxías que eu, personalmente, como lector, atopei moi estimulante. Así que, en definitiva, creo que é unha novela que realmente é merecedora deste recoñecemento e espero que podades botarlle unha ollada cando chegue a librerías este mes de abril. A Folla Azul é unha novela de aventuras destinada a un público infantil que relata a historia de Husu. Husu é unha nena pertencente á tribo amazónica dos Tacaré e cando toda a súa tribo cae enferma, ela é a única que pode procurarlles un remedio que salve ao seu poboado. Ese remedio é precisamente a Folla Azul que dá título a toda a historia, mas para topalo, Husu vai ter que emprender un longo camiño no que vai enfrontarse a moitos perigos, vai perder algo que é especialmente significativo para ela e tamén vai gañar outras experiencias, dado que é a primeira vez que Husu coñece o mundo dos homes e das mulleres brancas porque a súa tribo vive voluntariamente illada da civilización. A tribo dos Tacaré é unha tribo ficticia que está inspirada na tribo dos Callapó e pretende reflectir de xeito metafórico a forma en que estas tribos teñen de entender a vida, de relacionarse coa súa contorna e de ver o mundo. Esta historia nace da miña experiencia con nenos e con nenas e de observar a profunda preocupación ecolóxica que teñen moitos e moitas deles, así que a miña intención era mostrarlles que hai formas de vida alternativas que son posibles e que xa se están a dar no noso planeta, como podería ser pois as formas de vida das tribos amazónicas. Neste sentido, a historia creo que abre a porta a reflexionar sobre moitas cuestións trascendentes na actualidade e que pode ter distintos niveis de lectura e interesar non só ao público ao que vai destinada originalmente, senón tamén pois a outro tipo de lectorado. Así que espero que sexa unha obra que convite a reflexionar sobre todas estas cuestións, pero sobre todo unha obra que os lectores e as lectoras desfruten da mesma maneira que eu desfrutei escribíndoa, mergullándose nesas selvas amazónicas maravillosas e vivindo todas as experiencias que vive Husu da súa man. Iso é o que me gustaría. Hola, bo día a todos e a todas. Pedíronme que dixera unhas palabras sobre a última obra gañadora do Premio Merlín, Unha Folla Azul, da que eu tiven a sorte de formar parte do xurado que a escolleu. Foi esta unha edición con moitas obras con moitísima calidade e A Folla Azul converteuse nunha merecedora gañadora, porque é unha obra que toca puntos, ten referencias de espazos comuns en toda a literatura universal, non son infantil e juvenil. Está a viaxe iniciática, está a perda, está o proceso de madurez dunha personaxe, e, bueno, hai aventura, hai acción, hai reflexión, é unha obra moi completa. É unha obra que actualiza valores de xeito que as lectoras e os lectores futuros deste libro non lles vai a costar nada meterse na historia, e son valores universais moi necesarios. Fala moito do respeto ao medio, de cuidar o noso planeta e de cuidarnos nós como sociedade. Fala da cooperación, é dicir, é unha obra chea de valores sin ter que metelos con calzador, que surden de xeito natural na historia, e iso moi de agradecer. E, bueno, ademais está escrito con moita sensibilidade e cunha redacción fantástica. É un libro que, cando opinamos todos o mesmo, que parecía un libro xa preparado despois de pasar por unha editorial para a súa publicación. É dicir, que unha obra de alta calidade. Así que, nada, adentrádevos nas aventuras da Folla Azul, colleda Husu da man e seguro que o pasaredes moi ben. Saúdos.